Morre un home de 31 anos en Cambados tras ser ferido de bala por un policía. Ocorreu nunha vivenda de Corbillón contra as 6:30 da mañá deste martes. Sucedeu no marco dun operativo antidroga levado a cabo dende primeira hora en varios puntos do Salnés. A Garda Civil abriu xa unha investigación para esclarecer as circunstancias nas que se produciu a morte deste home. A familia nega que o varón tivese relación con narcotráfico e asegura que estaba desarmado. Y él se levantó para mirar lo que estaba sucediendo y ya directamente cuando asomó el cuerpo ya le dispararon. Él estaba completamente desarmado, estaba desnudo, con calzoncillos y ya la policía vio lo que había sucedido, vino, le tapó la herida. Que tal, saúdos? Durante este martes leváronse a cabo unha vintena de rexistros en Vilanova, Cambados, Ribadumia e Vilagarcía que deixan unha dúcia de persoas detidas. Ampliamos de contado xusto despois dos titulares. O BNG volverá a propoñer designar o Día da Dorna e o martes de Entroido como festivos locais en Ribeira. A proposta dos nacionalistas, que se debaterá no próximo pleno, pasa por consolidar estas dúas datas en vindeiros anos, agás cando o 24 de xullo coincide en domingo. Pontevedra inicia os traballos para renovar 40 km de vías urbanas, rurais e industriais. As obras, que contan cun orzamento de máis de 4,4 millóns de euros, comezaron este martes na rúa 12 de novembro. A AMPA do Centro de Educación Especial de Vilagarcía entrega máis de 9.000 sinaturas reclamando un centro de día e unha residencia. Inician deste xeito o camiño para chegar ata a Consellería de Política Social para lograr ese obxectivo. As familias explican que o Salnés necesita estes servizos pensando nos agora nenos que no futuro serán adultos. A gran final das series mundiais de triatlón volverán a Pontevedra con moito deporte, pero tamén con moita música. A cidade prepara unha programación diversa, emerxente e galega para animar as xornadas que dure a proba, que comezará o 18 de setembro. A proposta Somos Música englobará 14 concertos en diferentes puntos da cidade que culminarán coa actuación de Panorama City no recinto feiral. E a Sala de Exposicións do Centro Cultural Lustres Rivas de Ribeira acolle dende este martes a exposición fotográfica Luís Casado da Deputación da Coruña. Xunto coas series premiadas seleccionáronse outras 4 finalistas para conformar a mostra que se poderá visitar en Ribeira ata o vindeiro 5 de xullo. Con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Morre un home de 31 anos en Cambados tras ser ferido de bala por un policía. Estámoslo contando, morre un home de 31 anos en Cambados tras ser ferido de bala por un policía. Ocorreu nunha vivenda de Corbillón contra as 6:30 da mañá deste martes. Sucedeu no marco dun operativo antidroga que se desenvolveu dende primeira hora en varios puntos do Salnés. Leváronse a cabo unha vintena de rexistros en Vilanova, Cambados, Ribadumia e Vilagarcía que deixan unha dúcia de persoas detidas. Esta operación continúa en marcha ao tempo que se abriu xa unha investigación para aclarar as causas do tiroteo mortal de Cambados. A familia nega que o varón tivese relación con narcotráfico e asegura que estaba desarmado. Un home de 31 anos faleceu este martes en Cambados tras recibir un disparo supostamente efectuado por un axente da UDICO da Policía Nacional. Os feitos aconteceron nunha vivenda de Corbillón onde se tería levado a cabo un rexistro no marco dun dispositivo antidroga despregado por distintos puntos do Salnés. Os axentes terían irrompido no seu domicilio contra as 6:30 desta mañá. Unha hora despois ingresaba no Hospital do Salnés que confirmaba o seu falecemento logo de agravarse de forma crítica o seu estado de saúde. En declaracións a Canal Rías Baixas, a moza da víctima nega que se producise un intercambio de disparos porque asegura o mozo estaba desarmado. Segundo a súa versión, a policía entrou na casa mentres estaban dormindo e a continuación foi cando se produciu o único disparo. Hoy a las 6:30 de la mañana nos tiraron la puerta abajo, estábamos durmiendo en cama, del estruendo del ruido de reventar la puerta, nos asustamos, lógicamente, yo me levanté así de la cama y él se levantó para mirar lo que estaba sucediendo y ya directamente cuando asomó el cuerpo ya le dispararon. Él estaba completamente desarmado, estaba desnudo, con calzoncillos
y ya la policía vio lo que había sucedido, vino, le tapó la herida y a mí yo estaba desnuda, casi ni me dejaron taparme, me puse una sábana, me puse una sudadera y ya directamente me bajaron para abajo. O falecido era un dos investigados en relación co tráfico de drogas. A moza nega que o varón tivera algo que ver con narcotráfico. Non tenía ningún tipo de relación con el narcotráfico ni nada. No. A Garda Civil abriu xa unha investigación para esclarecer as circunstancias nas que se produciu a morte do home. O alcalde de Cambados amósase consternado polos feitos. Samuel Lago pide cautela mentres non se aclara o sucedido. A verdade é que é un suceso que lamentamos moito que ocurrira, pero non quero facer ningunha valoración mentres non se determine mediante a investigación pertinente que foi exactamente o que ocorreu, non? Si houve resistencia, si non a houve, si foi un disparo fortuito, se foi accidental. Bueno, creo que a situación é dura para todo o mundo, tanto para a familia que perden a unha persona como para o propio policía que desde logo seguramente non tiña intención de causar a morte a esta persona. E, bueno, hai que esperar a que se aclaren os feitos e, reitero, lamentamos moito que isto se producira, estamos apesadumbrados. Lanza tamén unha mensaxe de tranquilidade á veciñanza porque apunta é un feito illado. Todos os que vivimos e conocemos Cambados sabemos que isto non é algo representativo da nosa vila, que é unha vila segura, que é unha vila tranquila e que este pois, é un incidente pois, lamentable, pero non deixa de ser un caso illado. Estes feitos tiveron lugar no marco dun operativo antidroga que arrancou xa na madrugada deste martes por distintos puntos da comarca. No Salnés houbo rexistros en vivendas, naves e garaxes de Vilanova, Cambados, Ribadumia e Vilagarcía. Tamén nun domicilio en Vigo e noutro en Madrid. En total, o dispositivo deixa 12 persoas detidas. Pasarán a disposición xudicial este vindeiro xoves. A operación continúa aberta e está baixo segredo de sumario. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. E a Garda Civil investigou a dúas persoas veciñas da Coruña como presuntas autoras dun delito de estafa a un boirense. A investigación iniciouse o pasado mes de maio a raíz da denuncia interposta no cuartel desta última localidade. Seica a vítima, despois dunha noite de troula na cidade da Coruña, contactou cunha moza a través dun anuncio en internet acordando reunirse con ela nun hostal da cidade. Durante o encontro, a muller ofreceulle unha substancia que, tras inxerila, comezou a ver alteradas as súas facultades. Transcorridas varias horas, presentouse no mesmo hostal outra muller que, aproveitando o estado de semi-inconsciencia da víctima, conseguiu apoderarse do seu teléfono móvil, dende o cal, a través da aplicación da súa banca electrónica, se realizaron varias operacións por un importe de case 3.000 euros. Durante a investigación, os axentes do Instituto Armado lograron constatar a veracidade dos feitos, logrando identificar as presuntas autoras do delito. Na actualidade política, o BNG volverá a propoñer a designación do Día da Dorna e do Martes de Entroido como festivos locais en Ribeira. A proposta dos nacionalistas, que se debaterá no vindeiro pleno, pasa por consolidar estas dúas datas en vindeiros anos, agascando o 24 de xullo coincida en domingo. O BNG de Ribeira levará ao pleno deste mes unha moción para establecer o Martes de Entroido e o Día da Dorna como festivos locais con carácter permanente. Entendemos que os dous festivos locais que ten que designar o Concello teñen que ser aqueles que teñan un respaldo social máis amplo, pero tamén que teñan un impacto económico positivo tanto no comercio como na hostelería e restauración do noso Concello. En primeiro lugar, o 24 de xullo, Día da Dorna, é unha reivindicación histórica tanto da entidade como por parte de un amplo sector da sociedade ribeirense na que queren que o Día Grande da Festa da Dorna, esa festa que nos pon no mapa, que amplifica o nome de Ribeira máis alá das fronteiras do noso país, pois que sexa un día festivo para que os veciños e veciñas tamén poidan desfrutar, igual que as miles de persoas que nos visitan, do Día Grande desta festividade.
En segundo lugar, queremos propoñer o martes de Entroido porque entendemos e sabemos que o sector da hostelería pois, precisa un impulso económico e social, como é declarar un festivo nos meses de inverno. Despois do Nadal, o consumo contraese e, por tanto, a hostelería necesita que se establezan medidas que permitan paliar a baixa do consumo neses meses de inverno. A marxe destas datas, os nacionalistas entenden a necesidade de consolidar tamén a celebración de Santa Uxía, trasladando as actividades festivas á segunda fin de semana de setembro, aínda que os actos relixiosos e institucionais se celebran o día 12. Evidentemente, tamén queremos reforzar as festas da patroa afianzándoas na segunda fin de semana de setembro, facendo que sexan unha festividade pois, de referencia comarcal. Evidentemente, os actos relixiosos marcaríaos a propia Igrexa Católica e entendo que se manterían o día 12, independentemente de cando cadrase. Pero dentro do Concello de Ribeira o que temos é que promover que os investimentos que facemos en orquestras, en actuacións, que se poidan desenvolver no momento en que máis veciños e veciñas poidan disfrutar deles. E iso é trasladándoas ao segundo fin de semana de setembro. Con esta proposta, o BNG busca acadar o consenso da corporación, apelando ao sentir maioritario do pobo con dous festivos que non só responden á identidade de Ribeira, senón que supoñen tamén un gran impulso económico coa atracción de miles de visitantes. O Concello de Pontevedra inicia os traballos para renovar 40 km de vías urbanas, rurais e industriais. Xa está en marcha o maior plan de reposición de firmes da historia do municipio, que conta cun orzamento de algo máis de 4,4 millóns de euros. As obras, que permitirán incorporar novas medidas de seguridade viaria, comezaron este martes na Rúa 12 de Novembro. O maior plan de reposición de firmes da historia de Pontevedra, segundo o goberno local, xa está en marcha. A previsión é que esta intervención supoña a renovación de 40 km de vías urbanas, rurais e industriais. Empezamos, digamos, o proxecto máis ambicioso de rehabilitación de firmes de todo o Concello de Pontevedra, non? É un proxecto de 4.400.000, creo que temos do orden de 40 km lineais de actuación e 191.000 metros cuadrados, nada menos, que equivalen, según me dice Ángeles, a uns 28 campos de fútbol. Os traballos arrancaron esta mañá na Rúa 12 de Novembro. Nos vindeiros días avanzarán polas vías urbanas e periurbanas da cidade. O asfaltado da Rúa 12 de Novembro, que vai ter continuidade en José Adrio e logo en José Malvar e en todo o entorno da Ponte dos Tirantes, non? Este é un proxecto que vai ter continuidade despois do Bran, na Rúa Alameda, na Rúa Eduardo Pondal, bueno, hasta chegar a eses 2.400.000 euros, que é polo que está adxudicado en toda a zona urbana e periurbana. De forma paralela, despregaránse os lotes do rural e dos polígonos industriais. O vindeiro 25 de xuño as máquinas comezarán a traballar nas parroquias de Campañó e Salcedo. Neste mesmo mes tamén se iniciarán as obras nos parques empresariais do Campiño e o Bao, espazos nos que se vai renovar o 100% da superficie rodada. Posteriormente se fará o resto das parroquias e iso ten un montante de 1,5 millón, que xunto co outro 1,5 millón dos polígonos industriais son os 2.400.000 que se adxudicaron a COPSA, non? Dende o Concello explican que a intervención irá máis aló da renovación do aglomerado e da mellora da capa de rodadura. E que ademais de rehabilitar os firmes se vai facer tamén medidas de calmao de tráfico e de seguridade tamén en todos os viales que actuamos, non? É o proxecto máis ambicioso que o Concello fixo nunca. Hai un enxeñeiro que está ao frente, coa empresa, que está aquí, e está coordinado diariamente coa Policía Local, non? Para evitar as molestias que sempre se producen, pero que queremos que sean as mínimas posibles, non? O prazo para completar todas as actuacións é de 4 meses e medio, sempre condicionado á evolución meteorolóxica. Bueno, pois tamén na Rúa 12 de Novembro o Concello de Pontevedra traballa para que as obras do futuro parque poidan retomarse canto antes. Tras a rescisión do contrato coa empresa anterior, dende o goberno local apuntan que o novo proxecto xa está en contratación, polo tanto, sairá a licitación próximamente.
e se está tramitando administrativamente. Por tanto, en breve sairá a licitación. Ten algunha modificación porque tamén había un pouquiño feito, por tanto, si ten algunha modificación, pero fundamentalmente é o mesmo, quer decir, que había. E iso xa digo, está no servicio de contratación, o proxecto novo, tramitándose, e, por tanto, calculo que que nun período de 2 semanas ou máis tardar deberá de ir a Xunta de Goberno para abrir o plazo de licitación. Depende, porque se non rematamos a final de ano habría que prorrogar o convenio ca Diputación, se rematamos antes de final de ano pois non sería necesario. Vilagarcía actuará de novo na rúa Aquilino Iglesia Alvariño. O Concello impulsa a segunda fase de reforma desta rúa, desta volta cunha achega da Deputación de Pontevedra de 135.000 euros. Deste xeito, o organismo provincial financiará o 100% destas obras cunha partida do Plan Máis Provincia que se vai aprobar este venres na Xunta de Goberno Provincial. Seguindo o proxecto da primeira fase, aumentarase o ancho da vía para mellorar a interacción entre peóns e vehículos, reordenaránse os espazos para dotalos de maior accesibilidade e funcionalidade, daráselle continuidade ás beirarrúas xa existentes e actuarase na totalidade das redes de servizos. Así, soterrarase a liña eléctrica, a canalización da iluminación pública e as telecomunicacións e sustituiránse as luminarias por LED eficientes que garantan boas condicións de iluminación. Por último, no apartado de mobiliario urbano, dotarase a zona de bancos. Ademais, na contorna desa rúa, o Concello ten en marcha outro proxecto para a creación dun novo aparcadoiro disuasorio. Conseguimos, gracias tamén aos propietarios desas parcelas, que conseguimos a cesión previa a que eles teñan que o día de mañán poidan facer a súa área de reparto e podan facer ben as súas parcelacións, pero conseguimos xa que cedan esos terreos de forma gratuita para nós poder acometer como ben decía o deputado, o encheamento das beirarrúas, dotar de maior iluminación e dotar dos saneamentos correspondentes, como facemos sempre. Un orzamento aproximado de 135.000 euros pois para continuar esta calle toda con ampliación da calzada, dotalo de todos os servicios, saneamento, agua, iluminación, aquí na calle Aquilino Iglesia. E, desde a Diputación de Pontevedra estamos encantados de que os fondos sexan para mellorar a calidade de vida dos veciños, neste caso de Vilagarcía. Bueno, a volta da publicidade, falamos desa campaña iniciada pola AMPA do Centro de Educación Especial de Vilagarcía. Recolleron máis de 9.000 sinaturas para reclamar un centro de día e unha residencia. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A AMPA do Centro de Educación Especial de Vilagarcía entrega máis de 9.000 sinaturas reclamando un centro de día e unha residencia. Inician deste xeito o camiño para chegar ata a Consellería de Política Social para lograr ese obxectivo. As familias explican que o Salnés necesita estes servizos pensando nos agora nenos que no futuro serán adultos. Explican que precisan dun lugar onde poder seguir desenvolvendo a súa vida. 9.453 sinaturas. Estes son os apoios que conseguiu xuntar a AMPA do Centro de Educación Especial de Vilagarcía para que na comarca do Salnés se construa un centro de día e unha residencia. Estamos máis que felices. Queremos dar primero las gracias a todo el mundo que participó, que ayudó, que firmó, porque creo que es una necesidad más que necesaria y todo el mundo lo entendió y por eso colaboró con nosotros. Este martes levaron as sinaturas ao Concello. O seguinte paso é chegar á Consellería de Política Social reclamando a lo que lles parece tan necesario como xusto. Nosotros lo que queremos hacer es llegar hasta la Conselleira de Política Social para presentarle las firmas y decir que hay una necesidad en la comarca de un centro de día y una residencia para nuestros niños, ahora niños, pero el día de mañana serán personas adultas y tendremos que tener un lugar donde puedan estar, trabajar, vivir y demás. Nese camiño agardan contar tamén co apoio da Mancomunidade do Salnés. Queren reunirse co organismo comarcal para presentarlle o seu proxecto. Esto es una problemática de la comarca, no es solo Vilagarcía, es Vilagarcía, Cambados, Vilanova, Ogrove, Meaño, toda la zona, porque hay niños de distintos lugares. Entonces, lo que queremos hacer es un proyecto común con la Mancomunidade para así poder presentarle a la Conselleira
y que no tenga la menor duda de que es más que necesario y que le hemos facilitado una serie de gestiones para que ya el proyecto se pueda realizar. A etapa escolar no Centro de Educación Especial remata os 21 anos. Este curso, por exemplo, rematan 4 dos seus 60 alumnos. Y esos 4 no tienen centro de día, se tienen que ir para su casa, con lo cual no procede que lo aprendido durante estos años lo vayan a perder ahora en su casa porque la familia no puede dejar de trabajar para poder estimular a todos estos niños. Entonces, el gobierno, el Estado, la Xunta, lo que tiene es que habilitar centros para que estos niños se sigan desarrollando. Nestes momentos non hai prazas nos centros que xa hai pola zona, caso de con eles. Explican que ademais son prazas vitalicias, polo que o movemento de vacantes é moi limitado. E o Concello de Boiro avanza na mellora de varias infraestructuras deportivas do municipio, mentres as obras do campo da mina avanzan a bo ritmo. O Pleno xa aprobou a solicitude dun convenio a Deputación para a renovación do céspede artificial de Vista Alegre. A pesar do retraso que acumulou inicialmente a reforma do campo da mina por mor do mal tempo, os traballos comezaron a coller ritmo nas últimas semanas, polo que a instalación entrará en servizo para a próxima tempada. Neste momento xa está pavimentado toda a superficie de xogo, neste momento están xa metendo toda a rede do cierre perimetral do propio campo e ora estas vindeiras semanas xa empezan ca colocación de erva artificial. Ao mesmo tempo xa estamos traballando na colocación da iluminación. A verdade é que é unha obra que iba retrasada debido ás condicións climatolóxicas adversas que tuvamos durante este inverno, pero agora, gracias ao bo tempo que temos nestes momentos, pois as obras avanzaron a gran ritmo. A esta actuación sumarase a renovación do céspede artificial do primeiro campo de Vista Alegre, para a que o Pleno xa acordou a solicitude dun convenio coa Deputación da Coruña. A solicitude de firma dun convenio ca Deputación da Coruña para a renovación da erva artificial do primer campo do complexo deportivo de Vista Alegre, unha erva artificial que xa ten máis de 20 anos, que non está nas mellores condicións para a práctica do fútbol e que levamos a aprobación para facer esa solicitude á Deputación da Coruña para axudarnos na renovación dese céspede. Con respecto ao campo de Bealo, do que o BNG ven reclamando urxente mellora, o alcalde volveu insistir na necesidade de que os terreos sexan cedidos ao Concello, como paso previo a calquera actuación con fondos públicos. Xa lle trasladei a necesidade de que esos terreos pasen a ser cedidos a prol do Concello de Boiro. Ese é o primer paso para poder levar a cabo calquer proxecto nesas instalacións. Nos vindeiros días volvereime a reunir ca directiva e propoñerlle outra vez o que sempre lle dixe, non? Que é unha das primeiras necesidades para que o Concello de Boiro poda invertir unha cantidade importante nese campo de fútbol, posee a cesión por parte do club do propio terreo de xogo e a partir de aí empezar a traballar, non? O Concello ten como prioridade actuar tanto en Bealo como en Abanqueiro, pero xa lle trasladaron as directivas a necesidade de cumprir con este requirimento xurídico de carácter obrigatorio. E o Concello de Noia saca a licitación as obras de arranxo e posta en funcionamento do pozo de bombeo de Barro, situado na zona das Abruñeiras. A actuación, que conta cun investimento de preto de 34.000 euros, a suministración e instalación dunha nova bomba, o que permitirá recuperar a operatividade desta infraestrutura esencial para a rede municipal de saneamento, que levaba varios anos en funcionar. Dende o Concello indican a importancia desta infraestructura ao tratarse do pozo de bombeo máis próximo á estación de depuradora, desempeñando un papel fundamental no correcto funcionamento de todo o sistema. Por outra banda, o Concello segue á espera de que Augas de Galicia finalice dunha vez as obras na Edar, unha infraestructura que leva máis dun ano e medio sen prestar servizo, unha actuación que o goberno noiés considera prioritaria para completar a modernización do sistema de saneamento e mellorar a xestión das augas residuais no municipio. Cambiamos de asunto. A Mancomunidade de Barbanza Arousa convida a empresas, productores, axentes turísticos e comercios a sumarse ao Club de Produtos Enogastronómicos que ven de constituir a entidade. Trátase dunha ferramenta de colaboración público-privada que nace co obxectivo de contribuir á consolidación da comarca como destino enogastronómico diferenciado e competitivo.
Este club de produto está dirixido a todo tipo de empresas turísticas, tanto aloxamento como restauración, como incluso outro tipo de empresas como comercio, taxis, etc. E tamén, por suposto, está dirixido ás adegas e tamén a pequenas fábricas de conserva, pequenas conserveiras que queiran facer visitas guiadas e mostrar o seu traballo. A Mancomunidade está a desenvolver sesións informativas nos 4 concellos da comarca para dar a coñecer o proxecto que busca crear unha marca propia ligada aos produtos do mar e os viños da terra. A idea principal deste club de produto é poder traballar entre todos na mesma dirección, potenciando Barbanza Arousa como turismo enogastronómico e posicionalo a nivel nacional. Turismo enogastronómico ligado a isto, ligado a salgadura no seu día, ligado a conserva na actualidade, ligado ao traballo do mar, é dicir, ao final é todo ese turismo industrial ligado á enogastronomía. As empresas e entidades interesadas en adherirse poden facelo contactando coa Mancomunidade a través do enderezo info@barbanzaarousa.gal. A creación deste club enmárcase no Plan de Sustentabilidade Turística en Destino. O Auditorio de Ribeira acolleu este martes a gala de peche do proxecto Diversos, no que participaron 11 centros educativos do municipio. A iniciativa busca poñer en valor a diversidade a través da música. Os nenos de quinto de primaria de 11 colexios de Ribeira participaron na segunda edición do proxecto Diversos, a través duns obradoiros impartidos polo músico Fernando Pérez e a técnica audiovisual Alba Pego. Os pequenos compuxeron os seus propios temas para reivindicar a diversidade, o respeto e a igualdade a través da música. O equipo de Fernando e Alba, que ao final traen ás aulas, a estes 13 centros de educación primaria, o que son esa educación tan necesaria en valores, en corresponsabilidade e en igualdade. Creo que a base de todo do futuro, os rapaces, os nenos, as nenas son o futuro, e polo tanto aí é onde temos que traballar todos esos valores. A experiencia, ao igual que o pasado ano, foi do máis positiva para os alumnos, que tiveron ocasión de afondar no mundo da música para lanzar unha mensaxe moi poderosa. A verdade é que a experiencia é moi boa, porque, por un lado, o alumnado non sempre ten a oportunidade de facer unha canción, e entonces, facela, ver tamén un poquinho o proceso, de escribir unha letra, para lanzar unha mensaxe, relacionala ca poesía, e despois buscarlle unha música, cantala. A verdade é que a impresión que me dá é que o alumnado queda moi contento facendo esa actividade. Dende a Concellería de Servizos Sociais quixeron agradecer o traballo de todo o departamento neste programa, que de seguro terá continuidade o próximo ano cunha terceira edición. Darle enhorabuena a todos los responsables, al departamento, para el gobierno municipal y yo como concejal de Servicios Sociais, educar en valores, educar desde la música, desde estos vídeos, viendo toda esta juventud y estos niños, pues es fundamental. Seguimos editando este formato y creemos que será todo un éxito, como explicaremos después, día a día. E a Sala de Exposicións do Centro Cultural Lustre Rivas de Ribeira acolle dende este martes a exposición fotográfica Luís Casado da Deputación da Coruña. Xunto coas series premiadas seleccionáronse outras 4 finalistas para conformar a mostra que se vai poder visitar ata o vindeiro 5 de xullo. Un ano máis, Ribeira volve ser parada no percorrido da mostra itinerante do Premio Internacional Luís Casado de Creación Fotográfica que promove a Deputación da Coruña. Nesta 19ª edición seleccionáronse medio cento de imaxes pertencentes a 6 series, entre as que destaca a proposta gañadora de Juan Manuel de la Quintana Sánchez Mateos e a mención especial do fotoxornalista galego Óscar Corral. O fotógrafo madrileño Juan Manuel Quintana Sánchez Mateos é o gañador de Teño que cambiar, que é unha fotografía que se atopa ali á miña dereita, que aborda con rigor a temática da saúde mental, no que respecta a mención honorífica a serie Lord Sud do xornalista galego Óscar Corral, galardonado co Premio Ortega y Gasset 2025, pois o Tribunal subliñou o seu tratamento visual de efectos da tormenta da Dana, a través dunha linguaxe simbólica e sutil que transcende o enfoque informativo. Completan esta escolma as series Metamorfose, As leccións esquecidas, Un lugar aparte do mundo e Entre o tempo e o sabor, o mar, unha memoria visual. Xunto con esta series gañadora, xa mencionada, outras 4 propostas foron seleccionadas, ademais, como finalistas. Trátase de Metamorfose, de Carlos Folgoso, As leccións esquecidas, de Raquel López, Un lugar aparte do mundo, de Stephanie Luthier, Entre o tempo e o sabor, o mar, unha memoria visual, de Miguel Muñiz.
A mostra permanecerá na Sala Ribeirense ata o 4 de xullo e poderá visitarse de luns a venres en horario de 10 a 2 e de 6 a 9 e os sábados tan só pola mañá. A gran final das Series Mundiais de Triatlón volverá a Pontevedra con moito deporte e tamén con moita música. A cidade prepara unha programación diversa, emerxente, galega, para animar as xornadas que dure a proba, que comezará o 18 de setembro. A proposta Somos Música englobará 14 concertos en diferentes puntos da cidade que culminarán coa actuación de Panorama City no recinto feiral. Somos Música e a programación coa que o Concello de Pontevedra por a banda sonora a gran final das Series Mundiais de Triatlón. Ten moitísimo que ver con que cando Pontevedra se posiciona para facer un campeonato destas características de triatlón a nivel internacional, sempre hai unha cousa que a mí me sorprendeu moito, que hai unanimidade de todas as federacións internacionais dos 5 continentes, que é algo increíble, non? E eu creo que ten que ver, por un lado, coa capacidade de organización que ten Pontevedra e, por outro lado, tamén coa capacidade que temos para facer unha programación cultural e festiva paralela. Celtia Irevire, Moi, Uxía Lambona, Hermanos Bisi, Elena Egea, Purple, varias sesións de DJs, Pablo Méndez, Ortiga, Galician Army e Denin Jures serán os protagonistas das 14 actuacións que se repartirán pola cidade e con diferentes formatos a partir do 18 de setembro. Do fin de festa encargarase Panorama City, que actuará no recinto feiral o domingo 27. Eu creo que é unha programación moi amplia, diversa e para todos os públicos, non? E que ademais dura non só os días do evento de triatlón, que son do 23 ao 27, senón que empezamos xa o día 18 e acábase o día 27. Por lo tanto, isto permite aos visitantes conocer a nosa cultura tamén e a nosa música, porque non é o que pasa normalmente cando hai eventos internacionales a nivel de Estado, non? Ademais do movemento cultural e deportivo, dende o goberno local puxeron en valor a economía de proximidade que se crea ao redor do evento. Todo o que rodea este evento, toda esta programación que se vai a presentar está feita a medida para esta cidade. Aquí non nos venden kit de fora, con xa todo pechado, senón que somos nós mesmas as que construímos pois este ecosistema creativo ao redor do deporte. E facémolo tamén dun xeito moi claro, apostando por empresas locais e galegas. Máis dunha vintena de empresas ao redor da programación complementaria. As probas deportivas da gran final das Series Mundiais de Triatlón comezarán o mércores 23 de setembro co desfile dende a Praza da Ferrería ata a Praza de España, que acollerá a inauguración e a actuación de Pablo Méndez Performance. Pois así rematamos, a actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Te contado o programa de entrevistas Falemos. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus.